Varias confrarías do Barbanza presentaron un ERTE ante a caída de ingresos polo paro do marisqueo. As de Noia e Cabo de Cruz sumanse agora Rianxo e A Pobra. Nesta última son dous os traballadores que xa se acolleron o expediente de regulación de emprego. No caso de Rianxo veránse afectados 3 traballadores das oficinas e 2 encargados de lonxa. Que tal, saúdos e contado, falamos da situación destes expósitos da comarca do Barbanza. Antes, titulares. A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra presenta alegacións ao proxecto sectorial de incidencia supramunicipal de Ence, un documento que recolle varios cambios na fábrica de Lourizán. O colectivo entende que a intención da pasteira é ampliar a fábrica, o que provocaría máis contaminación, máis consumo de auga e un maior impacto paisaxístico. Homenaxe aos bombeiros pontevedreses recoñecidos coa medalla ao mérito de Protección Civil de Galicia. Son os 5 que participaron no rescate das víctimas do accidente do autobús de Pedre no concello de Cerdedo-Cotobade na Noiteboa de 2022. Hoxe foron homenaxeados no parque polos seus compañeiros, pola Xunta de Persoal e por representantes do PP e o Partido Socialista. A Asociación Española contra o Cancro botouse hoxe ás rúas de Pontevedra. Fixo, como xa é habitual, para recadar fondos para a investigación sobre esta enfermidade. Voluntariado, usuarios e persoal sumáronse á tradicional campaña de recadación para axudar a entidade a acadar o seu obxectivo, superar o 70% de supervivencia e seguir prestando apoio e servizo ás persoas con cancro e ás súas familias. Nova edición da Pink Fashion organizada por Noia Histórica. A campaña comercial na que participan ao redor duns 30 establecementos terá lugar este vindeiro sábado. Os locais participantes ofrecerán descontos aos seus clientes de ata un 20% nos seus produtos. Ademais, durante toda a xornada haberá actividades complementarias. E a veciñanza de Caleiro en Vilanova anda estes días moi atarefada poñendo a punto os seus tractores e maquinillos. Este sábado moitos deles desfilarán pola parroquia pola festa do San Cidre, patrón dos labradores. A xornada incluirá tamén degustación de chourizo con pan de millo, outras propostas gastronómicas, actividades para a rapazada e moita música. Logo repasamos o cartel. Son algúns dos asuntos que imos repasar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O paro temporal da actividade marisqueira ante a escaseza de recurso obrigou a varios pósitos arousáns a presentar un ERTE. É o caso das confrarías de Rianxo, Cabo de Cruz, A Pobra e Noia. Nesta última, os 64 traballadores afectados tras a suspensión da campaña sumanse agora 7 vixilantes e 2 técnicos de laboratorio. En Cabo de Cruz, dos vixilantes cos que contaba a confraría, a 3 se lles rescindiu o contrato e 10 acolléronse o ERTE xunto con outros 2 traballadores da lonxa. Na Pobra, son 2 os traballadores que xa se acolleron o expediente de regulación de emprego, pero non se descarta que se sumen outros 5 próximamente. Tamén a confraría rianxeira veuse abocada finalmente a solicitar un ERTE para 3 traballadores das oficinas e 2 encargados de lonxa. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia paraliza as obras do Parque Eólico de Acibal entre os concellos de Barro, Moraña e Campolameiro. Toma esta medida de forma cautelar polo achado de restos arqueolóxicos. De feito, a Asociación Ecoloxista Adega e outros colectivos veciñais viñan alertando dende hai tempo do destrozo de petróglifos durante os primeiros traballos. A construción deste parque eólico conta coa autorización da Dirección Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais da Xunta e está promovido pola empresa Norvento. Polo de agora, o Alto Tribunal Galego determina que a súa construción ten que quedar paralizada de forma inmediata. No seu auto indican que as actuacións previstas alí afectan os hábitats de interese comunitario e de especies catalogadas situadas nos humidais das Brañas de Amil, así como os petróglifos alí situados e tamén no Monte Acibal e no Curro da Amil. Apuntan que se poderían producir afectacións ao medio ambiente e ao patrimonio que poderían ser irreparables. Esta paralización súmase a outras sentenzas contrarias aos proxectos eólicos, co freo a varias tramitacións de parques e mesmo anulacións de expedientes para outros.
A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra presenta alegacións ao proxecto sectorial de incidencia supramunicipal de Ence. O colectivo entende que a intención da pasteira é ampliar a fábrica, o que provocaría máis contaminación, máis consumo de auga e un maior impacto paisaxístico. A Asociación pola Defensa da Ría alega contra o proxecto sectorial de incidencia supramunicipal presentado por Ence, un documento que recolle varios cambios na fábrica de Lourizán. Máis que unha modificación é unha ampliación da fábrica, non? Unha ampliación pura e dura. Pódese ver que tanto a nivel espacial hai toda unha serie de instalacións novas, moitas delas, a maioría están entre 20 metros de alto e 65 metros de alto. Algo que, segundo Masa, só fará aumentar os efectos negativos que ten a actividade da pasteira nesta localización. Van a aumentar vertidos, van a aumentar captación de auga, van a aumentar emisións á atmósfera, van a aumentar ruídos e van a aumentar cheiro. E o que falamos do impacto visual e paisaxístico, o volume, etc. Todos van a ser impactos negativos sobre o medio ambiente e sobre a calidade de vida. O colectivo reclama tamén á Xunta que teña en conta o proceso xudicial aberto contra a prórroga da concesión da pasteira, pendente dunha última resolución do Tribunal Supremo e dos recursos ante o Constitucional e a Unión Europea. Nos entendemos que se debería agardar a que se solucione judicialmente o problema da prórroga, e porque de non facelo pódese entrar en contradición con os intereses ben da fábrica, ben dos grupos que teñan interposto eses recursos, non? A PDR reclama tamén ao Goberno autonómico que impida a Ence seguir captando auga do Lérez, se a empresa garante que reutilizarán a auga procedente da Edar de Praceres e da propia fábrica. E concentración da CIGA contra os posibles recortes que aseguran poderían derivar das negociacións que o Goberno está a ter coa patronal, Comisións Obreiras e UGT. Sinalen especialmente as condicións da xubilación anticipada. Reclaman que a parcial se manteña nos 61 anos para os sectores actuais, a xubilación nos 65 e a voluntaria a partir dos 35 anos cotizados. Tamén piden estar presentes nas negociacións como sindicato maioritario en Galicia. E dunha forma clara e que todo o mundo sepa o que se está a falar e non como agora que a propaganda que o Goberno está aplicando fai que non sepamos exactamente de que estamos falando aínda a día de hoxe, entendendo que esta propaganda vai a enmascarar un recorte e que unha vez máis vamos a ver como as persoas non son capaces de ter unha xubilación digna en sectores con un gran esforzo físico, esforzo mental ou unha carga física moi grande. Nos pedimos unha xubilación digna para as persoas traballadoras para que poidan disfrutar dela, non como agora, que a xubilación aos 67 anos non garantiza eso. O Concello de Noia investiu preto de 50.000 euros na ampliación do pabillón Agustín Mouriz. As obras que comezaron a executarse hai varias semanas estarán rematadas nos vindeiros días para acoller a final da Copa Galicia de Fútbol Sala que se celebra o vindeiro 17 deste mes. Os traballos que se están a acometer no pabillón Agustín Mouriz de Noia permitirán dotar as instalacións dunha nova superficie na planta superior para ampliar o ximnasio e as oficinas de servizos técnicos. Deste xeito, liberarase a planta baixa para acoller novas actividades deportivas. Se levaron a cabo unha serie de actuacións que permitiron trasladar o ximnasio, as oficinas dos servizos técnicos do clube, a sala de prensa, sala de reunións e demais a esa planta superior. Agora, con esta actuación que se está desenvolvendo, o que vamos a posibilitar que determinadas actividades relativas aos clubes de loita ou incluso actividades como pilates, step e demais que se poidan tamén levar a cabo dentro desas instalacións do pabillón Agustín Mouriz.
tras estas actuacións que estarán rematadas antes do 17 de maio, cando se disputará en Noia a final da Copa Galicia entre o Portus Apostoli e o Parrulo de Ferrol. O Concello traballará nunha nova proposta para ampliar o aforo do pabillón, tras confirmarse esta fin de semana a permanencia do Club Noiés na Primeira División Nacional. Estamos traballando tamén nunha proposta para aumentar o aforo aproximadamente en 100 novas localidades, tendo en conta que este fin de semana tiñamos a boa nova de que o Noia Fútbol Sala conseguía manter a categoría en Primeira División Nacional, un éxito deportivo que lle vai a permitir pois desenvolver a súa actividade nesa categoría o ano que ven. Vontade na Xunta na procura de acordos co Concello de Pontevedra pro desenvolvemento de vivenda de promoción pública na cidade. A nova conselleira de Vivenda asegurou que o seu departamento aínda non recibiu a documentación do Goberno pontevedrés, pero María Martínez amosouse disposta a estudar as 7 parcelas propostas polo Concello para acoller estas vivendas. Non temos recibido aínda a notificación oficial nen no IGVS nen na Consellería. Enterámonos polos medios de comunicación. Evidentemente, analizaremos todas as parcelas e se todas as parcelas son viables, todas as parcelas serán previamente conveniadas, despois elevadas a escritura pública e xa iniciaremos os trámites pertinentes de licitación de proxecto e adxudicación de obra. E a Xunta, por certo, licita por preto de 6.600.000 euros a obra da senda que unirá Pontevedra con Marín. A contratación do treito da estrada PO 546 que unirá Mollabao e Os Praceres publicarase mañá no Doga. As empresas interesadas poderán presentar as súas ofertas ata o 5 de xullo. Un prazo de execución de 18 meses. Estimamos que as obras poden estar adxudicadas en outubro máis ou menos deste ano, co cal confiamos en que a finales de 2025, principios de 2026, podamos conseguir que todos os cidadáns, tanto do Concello de Pontevedra como do Concello de Madrid, como o resto de usuarios que queran disfrutar desta senda, podan desplazarse a pé ou en bicicleta dende o Concello de Pontevedra ata o Concello de Marín. Executaránse 3,5 km de itinerario pola marxe dereita da vía, cun ancho que oscila entre os 2,5 metros e os 4. Completarase cun aparcadoiro para máis de 70 vehículos, un miradoiro e un parque infantil. Tamén se construirá unha glorieta de 32 metros de diámetro á altura do Pazo de Lourizán, reducindo así a velocidade dos vehículos e facilitando o cambio de sentido e o acceso ao aparcadoiro disuasorio. Este equipamento está tamén a executarse cun investimento de 500.000 euros. A actuación neste treito completará as xa realizadas na mesma PO 546, tanto na parte urbana de Marín como en Estribela. O último treito ven de rematarse cun investimento de 1.300.000 euros. O BNG leva ao Parlamento mal estado en xeral no que se atopa a estrada AC305. Os nacionalistas instan á Xunta a cometer con urxencia importantes melloras neste vial. A través dunha iniciativa que defenderá a deputada Rosana Pérez, o BNG reclamará no Parlamento a limpeza, mantemento, reparación e mellora da seguridade vial na C305, o seu paso polos concellos da Barbanza. Segundo a nacionalista, trátase da principal vía de comunicación que percorre a comarca, que cruza os núcleos de poboación máis importantes e que conecta os cascos urbanos dos 4 concellos. A pesar diso, segundo ela, segue a non formar parte das prioridades da Xunta e a última actuación de certo calado que se levou a cabo nela remontase xa ao ano 2016. A nacionalista reclama a mellora da seguridade en travesías como a de Campo de Pazos, en Taragoña, en Escarabote, en Boiro, Palmeira, en Ribeira, ou zonas como a da Ribeiriña e San Lázaro ou o propio casco urbano da Pobra. Ademais, pide a priorización de cara xa ao 2025 das partidas orzamentarias necesarias para poder desenvolver nela unha actuación importante. E aínda da política, Marea de Noia aposta pola recuperación da Feira do Libro. O voceiro desta formación, Manolo Seijas, fai referencia a que Noia é unha das vilas culturais máis importantes de Galicia, con escritores locais de gran prestixio, polo que a Feira do Libro sería un evento importante para a súa promoción. Segundo el, hai máis de 14 anos que este importante evento cultural non se celebra en Noia, a pesar de que gozaba de gran éxito, pois atraía a numerosos visitantes ata a vila. Para a Marea, a feira ten que ter a ambición de permanencia no tempo para convertela nunha referencia no sector e unha cita imprescindible para os amantes da lectura.
As corais vilagarciás Rosalía de Castro e Voces Amigas únense por unha boa causa. Os dous conxuntos van protagonizar este venres un festival solidario a favor de Cáritas Arousa. Máis datos logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Homenaxe aos bombeiros pontevedreses recoñecidos co medalla ao mérito de Protección Civil de Galicia. Son os 5 que participaron no rescate das víctimas do accidente do autobús en Pedre, no concello de Cerde do Cotobade, na Noiteboa de 2022. Hoxe foron homenaxeados no parque polos seus compañeiros, pola Xunta de Persoal e por representantes do Partido Popular e do Partido Socialista. A actuación que os bombeiros de Pontevedra desempeñaron no accidente de autobús de Pedre na Noiteboa de 2022 valeulles a medalla ao mérito de Protección Civil de Galicia. Para nós é un tremendo orgullo que fósemos propostos finalmente que nos desen o recoñecemento, é un valor que se nos dá a nosa profesión e para nós nos satisface moitísimo, claro. Santiago Carramal, Rubén Comesaña, Aarón Cruz, César Lago e Marcos Prieto son os 5 bombeiros que participaron neste complicado dispositivo. Recordemos que no accidente faleceron 7 persoas. Que era pola noite, vento, choiva e a propia situación, que aínda estando no punto e no lugar non tiñamos a certeza de cantas persoas ian dentro, nun principio se baixou abaixo xa para facer a valoración desde abaixo, porque non sabemos o que pasaba. A situación máis complexa quizáis foi por parte miña dos compañeros facer unha valoración de onde empezar coas cabeceiras para a instalación de cordas e demais que fora uns anclases seguros para nós tamén, non? Para poder baixar e que non nos pasara nada a nós. Hoxe foron homenaxeados no Parque de Bombeiros de Pontevedra polos seus compañeiros e por representantes da Xunta de Persoal. Expuxeron as súas vidas alén do seu deber, alén da súa responsabilidade e gracias a eles levouse a cabo un rescate exitoso, no que por desgracia houve falecidos, pero tamén se rescatou xente con vida. Entón, non teño máis palabras que decir que é unha honra ser o vosso compañeiro. Tamén participaron no acto concelleiros do Partido Popular e do Partido Socialista. Non así do BNG, unha ausencia que se relacionou co conflito que se mantén aberto entre o goberno local e o persoal municipal. Este tipo de recoñecementos, darlle os parabéns, obviamente, a todos eles, pero este tipo de recoñecementos é máis que un recoñecemento a eles, senón un recoñecemento a todo o corpo, que a cidadanía debe ser consciente de que estamos perfectamente protegidos. Lamento profundamente que non este aquí o alcalde ni ninguén do goberno local en Pontevedra. Lamento profundamente porque teñen sido invitados para que traballadores do Concello de Pontevedra recoñecesen este galardón e que estivesen aquí. Tendo sido invitados que ninguén este aquí, demostra o menosprecio que están tendo polos seus propios traballadores. No fallo das medallas, a Xunta apunta que a acción dos bombeiros pontevedreses superou o nivel de exixencia regulamentaria no cumprimento do seu deber. E xuntanza entre a Federación de Empresarios de Arousa e a Confederación de Empresarios de Galicia. Dende a FECA trasladaron á patronal galega algunhas demandas que sirvan para mellorar a competitividade do empresariado da comarca. Entre elas, a mellora das comunicacións, comezando pola construción dunha autovía que conecte Vilagarcía co Deza. Os empresarios arousáns lembran a histórica relación comercial que mantén a cidade con concellos como a Estrada ou Lalín. Un vínculo que nos últimos anos está indo a menos, en parte polas malas conexións. Dende a FECA tamén lle piden á Confederación Galega que presione para que a Unión Europea resolva canto antes o expediente arredor da ilegalidade da prórroga da concesión da AP9 concedida no seu día polo goberno de Aznar, que sirva para eliminar as peaxes. Os arousáns tamén pediron a creación na comarca dun museo da emigración, o cambio de denominación do aeroporto de Vigo para que sexa coñecido como Vigo Rías Baixas, ou a utilización social das pousadas construídas no Salnés no seu día pola Deputación de Pontevedra. A Asociación Boirense de Empresarios presentou esta mañá a campaña Somos Boiro, que nesta edición conta coa colaboración dos centros educativos. 9 debuxos de entre os moitos presentados polos escolares convertéronse na imaxe da campaña que xa aloce na Rúa Peonil.
Esta é a nova imaxe da campaña Somos Boiro que vende poñer en marcha AVE. Os autores destas 9 creacións son alumnos de distintos centros educativos que participaron no concurso convocado polo Concello e a Asociación de Empresarios para ilustrar esta campaña que leva por título O pequeno fainos grandes. Eu agora que vexo a lona grande e as pequenas colgadas, pois a verdade é que me sinto ata emocionada. Creo que a lona grande quedou preciosa, acabo de vela. Estou contentísima, estou moi orgullosa e moi satisfeita co produto desta actividade colaborativa que fixamos entre o Concello, a AVE e todos os centros de ensino. Os debuxos seleccionados polo seu lema e colorido van acompañados dun código QR a través do que a xente pode votar o seu preferido entrando no sorteo dun pack de verán da AVE ata o día 16 de xuño. Escaneando ese código QR que tendes aí ou entrando na nosa web, a xente pode votar os dibuixos que máis lle gustan. Entonces, entre os 3 máis votados, vamos a sortear este pack de verán que temos da asociación, onde entra, pois, unha toalla, un frisbee, balóns de playa, palas, é un pack de verán que quitamos agora da asociación, e entonces vamos a sortear eses 3 entre a xente que vote os mellores dibuixos. Os dibuixos máis votados, que son os dos nenos, tamén van levar un pack destes de verán da AVE, e entre todos os tickets registrados que registre a xente do comercio local, da hostelería, de todos os negocios que comprenden a asociación, do día de hoxe ata o 16 de xuño, todos os tickets que se suban tamén entran en estes 3 packs. Entón, en total son 9, vale, que vamos a sortear. Dende a Asociación e o Concello agradeceron a implicación dos centros escolares nesta campaña que agardan teña continuidade en vindeiras edicións. En Noia, nova edición da Pink Fashion, organizada por Noia Histórica. A campaña comercial na que participarán ao redor duns 30 establecementos vai ter lugar este vindeiro sábado. Os locais participantes ofrecerán descontos aos seus clientes de ata un 20% nos seus produtos. Ademais, durante toda a xornada haberá actividades complementarias. Esta mañá presentábase unha nova edición da Pink Fashion de Noia Histórica. A campaña comercial terá lugar este sábado 11 de maio, coa participación duns 30 comercios. Con ela búscase dinamizar o comercio da vila no comezo da tempada de primavera, cunha xornada de importantes descontos. Un año más, desde Noia Histórica venimos a presentar una campaña que tiene una gran acogida tanto entre los establecimientos asociados como en los consumidores. Es la Pink Noia que se va a celebrar este sábado día 11. Es la 13ª edición y, como he dicho, tiene una gran acogida entre todos. Este año contamos con una participación de un total de 28 establecimientos asociados, entre los cuales 26 de ellos van a tener todos sus productos a un 20% de descuento. Os clientes que realicen as súas compras nalgúns dos 30 comercios participantes poderán canxear os seus tickets e participar nun sorteo presencial de 500 euros en vales de compra. Las tiendas estarán abiertas hasta las 9 de la noche y justo en ese momento, como novedad este año, vamos a tener un sorteo presencial de 500 euros en vales de compras. Dende a entidade animan a veciñanza non só da vila, senón de toda a comarca, a chegarse ese día a Noia e disfrutar dunha xornada de compras. Yo creo que el tiempo va a ayudar, probablemente no haga demasiado calor, lo cual también es bueno. Y realmente, bueno, solamente esperamos que venga mucha gente, no solo de Noia, sino de toda la comarca, y que, bueno, que se dé un pouco máis de vidita al comercio de proximidade que efectivamente necesita un impulso. Ao longo de toda a xornada desenvolveránse tamén diferentes actividades complementarias. A Asociación Española contra o Cancro botouse hoxe á rúa para recadar fondos para a investigación sobre esta enfermidade. Voluntariado, usuarios e persoal sumáronse a esta tradicional campaña de recadación para axudar a entidade a acadar o seu obxectivo, superar o 70% de supervivencia e seguir prestando apoio e servizo ás persoas con cancro e ás súas familias. Esta imaxe repetiuse hoxe polas rúas de Pontevedra. Voluntariado, usuarios e persoal da Asociación Española contra o Cancro participaron na tradicional campaña de recadación de fondos da entidade, uns cartos que se dirixen á investigación da enfermidade. Recaudamos para ayudar a la investigación en el cáncer, sobre todo para que se aumente el porcentaje de supervivencia. Queremos que en el 2030 pues que esa supervivencia del cáncer alcance el 70%,
60%. En este momento está en los hombres en un 55 y en mujeres en un 63. Entonces queremos pues aumentar ese porcentaje de supervivencia. O ano pasado a recadación acadou os 15.000 euros. A pesar isto importante da cifra, dende a asociación poñen en valor a visibilidade que conseguen con este tipo de iniciativas, avanzando na concienciación da cidadanía. Que la ciudad entienda que 1 de cada 2 hombres y 1 de cada 3 mujeres vamos a padecer cáncer, con lo cual todos es dar para recibir, porque en el fondo todos vamos a necesitar en un momento dado de los demás. Porque ademais de traballar para dar pulo á investigación, a Asociación Española contra o Cancro presta apoio e ofrece numerosos servizos aos pacientes e ás súas familias. Todo de xeito completamente gratuito e chegando onde as administracións non chegan. Queremos llegar a atender a todos los pacientes que nos necesiten, a cuantos más mejor. Esta atención es gratuita, no hace falta ser socios. Atendemos en la parte psicológica, atendemos en la parte de servicios públicos de trabajos sociales, de ayudas, acompañamiento. Los pacientes, pues igual el impacto de la primera noticia, del diagnóstico de la enfermedad, pues le genera mucho nerviosismo, mucha ansiedad. Entonces se acerca a la asociación para que le demos información en qué consiste esta enfermedad, qué me va a pasar, cuáles van a ser los tratamientos. Y pues la familia también, a veces viene solo la familia del paciente, también por miedo de cómo le puede afectar a su familia esa noticia. Para a campaña de recadación deste ano, a asociación contou con 24 mesas repartidas pola cidade e 244 voluntarios. Entre tanto, a Xunta Local da Pobra da Asociación Española contra o Cancro organiza o vindeiro domingo día 19 unha andaina solidaria. Haberá 2 percorridos de 5 e 10 kilómetros e diversas actuacións musicais e actividades infantís durante toda a mañá. O 19 de maio terá lugar a segunda edición da andaina contra o cancro da Pobra. Dende a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro agardan colleitar o mesmo éxito que o pasado ano, cando centos de persoas se sumaron a esta iniciativa solidaria. Programáronse 2 percorridos, un de 10 kilómetros para os máis experimentados e outro da metade para todo tipo de públicos. O recorrido da andaina pequena sae da Praza Alcalde II Durán, vai por Tarrío, Quintáns, Gonderande, Pontenaveira, o Paseo das Unqueiras, o Paseo dos Areos e remata na Praza Alcalde II Durán. E a andaina grande vai por a Praza sale da Praza Alcalde II Durán, vai por Tarrío, Quintáns, Gonderande, Pontenaveira, por Xunqueiras, Caíños, a Praia da Corna, a Praia de Cabío, o Sobre, o Paseo dos Areos e tamén remata na Praza Alcalde II Durán. As inscripcións poden realizarse xa en varios establecementos colaboradores, así como nas mesas informativas que a asociación saca á rúa todos os mércores e domingos. Poden inscribirse na Farmacia de Tato, na Farmacia Manuela Barrosa, na Farmacia María Abeijón, na Farmacia Elsa Peñaranta Martínez, en Muebles Lijó, en Atmósferas por Maniotas e por Moda. E despois nós temos as mesas informativas os mércores e sábados de 11 a 1:30 e os domingos de 11:30 a 2 da tarde, que onde poden vir a inscribirse, tamén facerse cas camisetas que a xente se quere ir ca camiseta durante a andaina ou colaborar de algunha outra maneira se non poden vir. A organización da andaina conta coa colaboración do Concello da Pobra, que presta apoio logístico, así como dos efectivos de protección civil e da Policía Local. Dende a Concellería de Servizos Municipais pois vamos a darlle o apoio logístico necesario, como xa é habitual para a celebración pois desta andaina, non? Tamén colaborará a Protección Civil e a Policía Local para o bo desenvolvemento da xornada. Tamén numerosas empresas colaboran na iniciativa, como Congalsa, que proporciona o habituallamento, ou a Clínica Dental López Castro, que subvenciona unha actuación infantil que terá lugar na Praza Alcalde II Durán ao rematar a andaina. Haberá tamén unha sesión DJ e antes da saída unha actuación da Escola de Batucada de Marcos Outeiral, que colabora desinteresadamente nesta cita solidaria. Máis iniciativas solidarias. As corais Vilagarcías, Rosalía de Castro e Voces Amigas únense por unha boa causa. Os 2 conxuntos musicais van protagonizar este venres un festival solidario a favor de Cáritas Arousa. As formacións animan a veciñanza a asistir e na medida das súas posibilidades facer doazóns. Lembran que Cáritas fai unha intensa labor na contorna de Arousa atendendo a 27 parroquias de 5 concellos.
Non é a primeira vez que estas corais impulsan eventos solidarios, pero sí a primeira ocasión na que as dúas se unen nunha mesma iniciativa a prol dunha boa causa. Son as formacións Vilagarcías, Rosalía de Castro e Voces Amigas, que van unir o seu talento este venres nun festival solidario a favor de Cáritas Arousa. Hemos pretendido poner nuestro granito de arena organizando este festival para todo lo que se recaude que vaya directamente a Cáritas. As persoas que se acheguen este venres ás 9 do serán ao Salón García poderán facer doazóns na medida das súas posibilidades. Dende as corais aproveitan para poñer en valor o traballo de Cáritas Arousa. Es que hablar de Cáritas es mucho Cáritas. ¿Sabían ustedes que tiene 27 parroquias que atender y que depende de 5 ayuntamientos? El de Cambados, el de Villanueva, el de la Isla, el de Catoira e el de Villagarcía. E destacan iniciativas como o seu comedor social ou o servizo de xantares sobre rodas. Un gran esforzo, apuntan dende Cáritas, pero que son precisos cantos máis recursos mellor. Cada vez que se hace una acción en beneficio de Cáritas, eso tiene un fin, tiene una finalidad muy importante, que es atender a todas esas personas que, por desgracia, cada día son más. Estamos viendo que exponencialmente, mes a mes, esta realidad social se está convirtiendo ya, en una preocupación. O Concello de Vilagarcía tamén colabora con este festival solidario. Agardamos a presencia mayoritaria de xente de Vilagarcía porque, por recoñecemento, neste caso as corais que participan e pola recaudación de fondos en favor de Cáritas de Arousa. Dende Cáritas, por certo, explican que estamos a vivir un proceso de cambio na sociedade onde están mudando tamén os perfis das persoas que teñen que botar man deste colectivo. Entre as novas necesidades ás que lle teñen que facer fronte, a soidade, o problema da vivenda na zona por culpa do turismo ou dificultades para inserción laboral. A Concellería de Participación Veciñal da Pobra organiza varios obradoiros de arte floral. Serán de balde e impartiránse nos centros sociais do Campiño e da Ribeiriña os días 20, 21, 27 e 28 deste mes de maio. O Concello da Pobra segue coa súa política de dinamización do rural, coa organización de novas actividades. Tras o éxito dos obradoiros de artesanía, sumará agora unha nova oferta con 2 cursos de arte floral. Serán totalmente de balde e impartiránse os días 20, 21, 27 e 28 deste mes de maio. Serán a cargo de profesionais das florarías nos centros socioculturais do Campiño da Ribeiriña. Os cursos en maio empezarase o día 20 e son o 20, 21, 27 e 28 de maio en horario de tarde de 6 a 8 da tarde e nestas datas e neste mes o vamos a realizar no que é no Centro Sociocultural do Campiño. E despois en xuño teremos outro curso tamén de arte floral que imos realizar os martes e o imos realizar no Centro Sociocultural da Ribeiriña. As persoas interesadas poderán inscribirse no Concello a partir deste venres, xa que as prazas son limitadas. As plazas son limitadas, tamén son 10 prazas, pero intentaremos dar cobertura a estes cursos ao máximo de veciñanza posible. A veciñanza de Caleiro, en Vilanova, anda estes días moi atarefada poñendo a punto os seus tractores e maquinillos. Este sábado moitos deles van desfilar pola parroquia pola festa do San Cidre, patrón dos labradores. A xornada incluirá degustación de chourizo con pan de millo, outras propostas gastronómicas, actividades para a rapazada e moita música dende primeira hora e ata a noite. O broche final van poñer este ano as orquestras New York e Fuego. Na parroquia de Caleiro, en Vilanova de Arousa, os maquinillos prepáranse para gozar da festa do San Cidre deste sábado. A tradición manda e os tractores, pequenos ou grandes, bótanse os camiños para honrar o patrón dos labregos. De feito, o concurso desfile de carros e tractores engalanados por ocasión é un dos momentos álxidos da festa. Agardan polo menos reunir os 13 que participaron o ano pasado. Según nos van comentando, eu preparo este ano ao pequeno, este ano tamén levo ca pandilla, entonces, consideramos que polo menos os 13 podría haber. Detrás do San Cidre está a renovada Comisión do Pan e o Chourizo, que está revitalizando unha festa que moitos xa daban por perdida. Facendo honor ao seu nome, este sábado ao mediodía farán reparto de chourizos, pan de millo e viño a cambio dunha pequena doazón. Haberá ademais outros postos de comida. Sumándolle a todo isto, animacións musicais a mañá e a tarde, unha festa da escuma e a verbena a noite coa New York e Fuego. Chourizo con pan de millo, amenizada por la mecánica, pulpería, food truck, de todo. Despois á tarde a festa da espuma para os máis cativos e New York e Fuego. Estades todos invitados a vir,
que veñan non con moita fame, senón non chega, pero que veñan cun gusanillo. A Comisión agarda este ano moita máis afluencia ao San Cidre que en edicións anteriores, en boa medida polo éxito da promoción desta festa grazas ao vídeo viral que fixeron para anunciar o cartel deste ano, unha grabación que está dando a volta a media Galicia. O vídeo eu creo que nos dá un 20% máis de afluencia na festa. Hai xente que non conocía esta festa e ahora, pois, gracias ao vídeo, onte estivemos na TVG, por exemplo, promocionando a festa, eso foi gracias ao vídeo. É un aliciente máis que temos e iso sí que nos dá sempre un puntiño a maiores de que xente que non é da parroquia, que non conoce San Isidro, pois que teña un interés en saber de que vai esta festa, onde é. O éxito dese vídeo é tal que ata o alcalde de Vilanova bromea cos da comisión asegurando que están a piques de acadar a fama dos televisivos mozos da Arousa. La moi célebre, conocida e mediática Comisión de Pan ao Chourizo, estrellas de televisión conocidas casi al nivel de los mozos da Arousa. A troula en Caleiro, ademais, vai continuar o domingo coa xuntanza nos Muiños de Currás. Ademais de troula e gastronomía, o evento busca a unión da veciñanza para que gocen dunha xornada de confraternidade nun espazo privilexiado desta parroquia vilanovesa como son estes muiños. Pois así, en riba do maquinillo poñemos hoxe o punto final ás novas dende esta festa de Caleiro, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. De contado, aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola.